O pleno desta mañá da Mancomunidade Barbanza Arousa serviu para oficializar o traspaso de poderes á fronte da entidade. O alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, cedeulle o testemuño ao seu homólogo de Boiro, Xosé Ramón Romero. Ademais do cambio da presidencia, o primeiro pleno do ano serviu para planificar a estrategia de traballo para este 2023. A Mancomunidade afronta retos importantes este ano, como o feito de levar adiante o Plan de Sostenibilidade Turística, para o que contará cun orzamento de 1,5 millón de euros, procedentes de fondos europeos. A través do que se levarán a cabo diferentes actuacións para que o visitante se sumerxa no pasado e no presente da etnogastronomía de Barbanza Arousa. A creación dos museos da conserva, da salazón, a realidade aumentada no barrio dos cataláns, a creación de aulas etnogastronómicas, así como roteiros que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conservas permitirán ao visitante vivir unha experiencia diferencial de alto valor engadido. Entre outras cuestións, Barbanza Arousa seguirá traballando na súa aposta por consolidar esta comarca como un destino turístico apetecible, non só para o turismo nacional, senón tamén para o de fora das nosas fronteiras, a través da desestacionalización e a mellora das súas potencialidades, a nivel gastronómico, patrimonial, cultural e medioambiental, entre outras. Continuaremos a estrategia que estamos levando a cabo nestes últimos anos, como é a consolidación do produto turístico a través da potenciación do turismo etnogastronómico, o turismo de festivais, coa cita anual de paisaxes sonoras, a consolidación, como non podía ser, do Camiño de Santiago a orixe, e o turismo activo coa homologación de 4 rutas de senderismo que van a poñer en valor a Serra do Barbanza, así como a aposta polos eventos deportivos. A súa intención pasa tamén por continuar potenciando a colaboración público-privada e o traballo co sector, iniciándose este ano a implantación do selo de calidade turística SICTED.